nenos de quinto a sexto en representación ao Samaín e o Día das Escritoras fixemos e traballamos sobre Ledicia Costas. O libro que empregamos titúlase Os arquivos secretos da Escarlatina. O que tivemos que facer era crear os nosos propios defuntos. Esperamos que vos gusten. En Ferretero morreu por culpa de que caiu un yunque encima. A súa cara é ovalada, ten ollos de cor azuis claro. O seu pelo é negro e corto. A súa nariz é pequena como un pitufo. Os seus beiços son grosos e pequenos. Tamén leva uns guantes negros e un buzo e unhas botas de cor marrón. As súas extremidades son moi fortes. O seu carácter é bon e malo. E como non traballaba nunha ferretería. Descripción da miña fantasma. A miña fantasma chamase Zampachuches. O aspecto xeral desta fantasma é xoven, xa que case é adulto. Nin guapa nin fea e é gordo. Ten os ollos todos recubertos de negro. O nariz é triangular e a boca a simple vista parece que está cosida, mas non está. A boca é grande con labios finos e negros que esconden uns dentes moi sucios ao tomar tantas chuches. As orellas son habituais, o seu pelo é marrón e tendo puntiagudo como unha agulla. As orellas non ten as pernas nin os brazos musculados e non fai deporte, xa que está todo o tempo comendo. Soe ir vestido cunha camiseta verde con liñas naranxas e tamén esta prenda está rota pola abundancia da barriga. Uns pantalóns curtos azuis e con liñas verdes como os árbores. El é moi boa fantasma, pero non lle quites nunca unha golosina que senón ponte os nervios só cunha mirada. Unha curiosidade é que cando estaba morto tiña as mans, as pernas, os ollos, o nariz e a boca están como se fose xa metade esqueleto. A causa da morte foi que os pais puxeron a dieta un día e morreu. Conduce un coche que personalizou el e que lle puxo o nome de Chuchelandia. E por se fose pouco, puxo como selo persoal unha piruleta, un caramelo e un sugo. A fantasma de Santa Cruz de Moeche. Di a lenda que unha muller no castelo de Moeche anda buscando o tesoro que gardaron os seus antepasados por estas terras. Ela morreu loitando con os seus amigos no século XVII polos mares atlánticos, con seu barco chamado Libertad. Para vivir no seu século era unha pirata moi presumida, según din os que han visto, coa súa melena moi longa e negra, os ollos e a mirada triste, a súa boca moi desencanxada e labios finos. O seu corpo é forte, de tanto loitar, e a súa roupa de cor oscura e sanguetada, fei emizada polo paso dos seus séculos. Will Black morreu cando un camión de 3 toneladas lle pasou por enriba. É un morto forte e perigoso. A cara é unha cabeira. Non ten cellas. Os seus ollos caeronlle fai anos. Baixando un pouco encontrámonos onde estaría o seu nariz. Descendendo algo máis atopámonos coa súa boca, que aínda que non ten beizos, aínda conserva os dentes. Pero o que caracteriza a Will Black é a súa cicatrice que lle suca a cara de arriba a baixo. As súas extremidades non son atléticas, pero sí son fortes, porque ten que aguantar coa súa arma, un brazo de esqueleto amarrado en unha cadea. Vai vestido cunha mecana negra aberta, vénselle restos da súa camisa, e pódenselle ver as costelas. Leva a cintura un cinto de coiro no que leva un pequeno machado. Os seus pantalóns son negros e só leva un zapato, e para rematar o seu complemento leva na testa un sombreiro de copa. O seu carácter é forte e furioso, porque é un dos mortos máis temidos. E conduce un Forfar con 600 cabalos de potencia modificado chamado Destroyer. Nesta descripción vou describir o meu propio defunto que eu mesmo creei. Chámase Home en Chamas. A súa causa de morte é que iba moi rápido na estrada e morreu atropelado por outro coche. O home en chamas é de estatura baixa e delgado, porque é un defunto. Cando estaba vivo era moi guapo. No sitio dos ollos
ten 2 buratos e o nariz reemplazouse por 2 socos. Non ten pelo porque está morto. A súa boca é pequena, non ten beizos e ten 3 dentes mal coidados porque o resto caéronselle no accidente. Pola súa constitución é un defunto que non consta de moita forza. Gústalle vestir de xeito elegante con sombreiro de cor laranxa, cunha cinta azul, unha gravata amarela, uns pantalóns marróns e uns zapatos negros. É un morto agradable porque fala e saúda a todos os defuntos. Gústalle ler e non aprendeu a lección porque sigue indo rápido pola estrada. Por iso é un peligro andante. En primeiro lugar, vimos un adolescente en período de descomposición. Pois morreu casi así. Un día de verano, el quixo probar unhas gachas, pero estaban tan quentes que acabaron coa súa vida. Ten o pelo largo, de color castañado oscuro, pero cando morrera tiño tintado de gris. Non ten collar porque, polo que se ten dito, as gachas llas queimaron. Os seus ollos son blancos e desprecian furia as gachas. Ten unha nariz moi pequena, isto nadie sabe nada. Ten unha boca común, que por desgracia non esconde dentes. As súas orellas de elfo son cortas, pero largas. Bueno, acorde con el. Agora xa non está musculado, nin forte, xa é nada diso. Antes, cando estaba vivo, iba a correr os domingos e facía medis. Daquela era un cativo bastante forte e nin gordo nin flaco. Visto con unha camiseta amarela e un pantalón corto amarelos. Leva unhas zapatillas vintage blancos. El antes era un moi bon tipo, listo, agradable, amigable, etc. Ahora é todo igual, pero é verde e odia moitas gachas. De feito, teña unha afición, eran os videoxogos. Morreu nunha explosión dun camión de 1000 kilos. A súa cara é redonda e está tapada por unha pañoleta. Conduce a avioneta Fogoneta 2000 de 230 cabalos. Conduce a dende o ano 2000. Viste cunha camisa, un pantalón vaqueiro, unhas botas e unha pañoleta. O seu nome é o Vaqueiro Boom. As súas aficións son facer carreiras e meterlle medo ao conductor do camión. Algunha curiosidade que ten é que non é un vaqueiro calquera, é un asesino, é un impostor de primeira. Así que se oídes un ruído de pisadas, corredou escondédevos, porque aí vos ven. Señor Polo Peludo. Señor Polo Peludo morreu un martes 13 de outubro, un día de mala sorte. Faleceu desgraciadamente, xa que os de patrón de Moeche mataron pensando que era un polo para comer. Señor Polo Peludo ten un pelo liso, longo e castaño. Por iso chamase como señor Polo Peludo. Os seus ollos son pequenos, cun cor azul e outro marrón. Non ten nariz, xa que decadeu cando se descompoñía. A boca case non lle quedan dentes, e os que lle quedan están amarelos, xa que nunca os lava. Esa tez verde dá moito asquino e non é nada suave. Non é nada forte nin está musculado, perdeu o interese cando faleceu. Vai vestido cuns tenis de cores sucios e leva unha camiseta multicolor compaxinando cun pantalón vermello. De carácter é antipático, porque nunca ri, non é nada amistoso, xa que é de solo e nunca axuda. Digo, era moito ao contrario, pero está morto cambiou a vida. O meu defunto chamase Starjo, un esquelete roqueiro que morreu nun dos seus concertos cando estaba a punto de lanzar as baquetas para atrás, tragou unha delas. A súa estatura é media, non é gordo como unha pedra, pero tampouco fraco como un palillo, xa que non ten carne. Este esquelete ten o cráneo sen formarse por completo. Aínda que non ten orellas, escoita. Aínda que non ten nariz, ule, e aínda que non ten ollos, ve moi ben. Usa o radio dereito, que é un oso, como unha baqueta, porque só ten a que se tragou. Os osos da perna dereita son máis curtos.
Sempre leva unha chaqueta de cor negra con ombreiras amarelas. Leva unha estrela chamada Pentágono dentro dun círculo azul. É un bo defunto. Axuda os espíritus do mesmo cemiterio. O chupavacas. O chupavacas morreu asesinado por unha cornada dunha vaca. Dende aquela, a súa vinganza é andar polas leiras de Moeche cortándolles a cabeza ás vacas e chupándolles o sangue. Pero o malo é que os granxeiros non se dan conta de que morren as vacas, e entón non se pode matar o chupavacas, porque naide sabe del, excepto a miña nai, que un día, ao vir do traballo ás 2:30 da mañá, veuno ao cabalo dunha vaca. Como non sabía o que era, puxo as luces largas do coche, e ela asustouse e caeu. Entón, a miña cadela Kira mordeulle no cu. O que se lle ve a simple vista é que mide 2,50 metros aproximadamente, pero é moi delgada como un palillo. A súa cara está deformada cuns ollos grandes. Un pouco máis abaixo tedes o seu nariz, que é pequeno, pero non ten moita forma. Non ten orellas porque é unha alienígena, pero si boca pequena e redonda. Só leva un pantalón curto, esfiañado e gris. A súa tez é tan branca que alumea pola noite. En zapatillas foi unha muller moi guapa, alta como unha árbore e delgada como un espárrago. Adoita levar unhas gafas redondas e de cor rosa clariño. A súa cara é redondiña, os seus ollos son pequeniños e marróns. Se baixamos un pouco, atopamos o seu nariz mediano. Logo podemos ver unha boca cuns beizos grosos que esconden uns dentes blancos como a neve. Ela non é unha persoa que este musculada, pero si ten forza. Normalmente viste a moda, pero cando vai de parranda non che quero contar. Ten un carácter forte, pero é boa persoa. En zapatillas morreu porque nunha festa pasouse cos cubatas e deulle un pallá. A señora dos inodoros. Morreu no baño da escola ao meter a cabeza no inodoro e ser tragada por el. Súa pele de cores verdes e morados. Seu pelo é longo despeitado e só ele abaratado cunha coleta. Ten un can chamado Pupifustro, o cal está algo endemoniado, xa que unha razón é porque ten o pelo de cores. Agora mesmo teño nunhos veciños que teñen pechado por se escapa e arma alguna. O sopretero. A miña ánima é fea, alta e gorda. Non ten pelo, xa que está morta. Os seus ollos son azuis e ten 4. A nariz é negra e plana. A súa boca é grande, sen beizos, e ten 4 dentes amarelos. As orellas son longas e adoita levar uns pendentes. Os brazos tenos fortes, xa que todos os días levanta caixas con mortos, e as pernas tenos tamén fortes. Soe ir vestida cunha camisa, corbata e botas de cartón. De carácter é boa, acaso que lle caemos ca paciencia. É unha ficción que ten é ir polo deserto correu co seu coche Dian 6. Melissa Fantasma morreu nun accidente de coche. É unha nena de 14 anos e é delgada e se le ven uns osos por unha parte do corpo. Na cara ten unha parte de esqueleto e outra non. O seu ollo é de cor vermello. O seu nariz é pequena. A súa boca e as orellas son medianas. O pelo é de cor violeta. É forte, pero non tanto. O que leva posto é unha bata blanca e negra. O que máis lle gusta facer a esta fantasma é asustar a xente. Dorinda. A súa causa de morte é que se lle acabaron os doritos, e daí ven o seu nome Dorinda. Os seus ollos son negros e grandes. Ten unhas cellas bastante poboadas e as súas orellas tamén son grandes. A boca é pequena igual que o seu nariz. Non está forte debido a que non lle gusta nada o deporte. Sempre viste con vestido amarelo, medias laranxas e zapatos verdes. A boca é boa persoa a pesar de que só se interesa polos doritos. E non é traballadora e por último dicir que sempre vai peinada cunhas coletas. Martín morreu por unha sobredoses de gominolas. A súa cara é como unha copa. Os seus ollos son de cor amarelo
O nariz é pequeno e de cor negro. A súa boca é de tamaño grande. E os dentes como un vello. É desdentado como un vello. Os 3 dentes que ten son redondos e desgastados. O seu tronco é recheo. As extremidades son difíciles de describir porque as pernas son delgadas e os brazos gordos. Un é máis longo que o outro. A súa vestimenta é normal. Unha camiseta, pantalóns curtos e tenis. O carácter de Martín é gruñón, protestón e fanfarrón. A súa afición era patinar sobre o xeo e ir escalar as montañas. O que máis lle gustaba era comer chuches